O voso bebé quedou dormido e queredes colocarvos o voso fular. Contovos como facelo sen ter que separarvos del. Pois imos aló, un pouco de movimento, collemos fular, buscamos etiqueta e colocámolo no centro, no seu pescozo, na súa nuca. Pasamos unha banda por debaixo de cada un dos brazos e imos facer o cruce na espalda, utilizando o brazo contrario. Pasamos un, colocamos no ombro, liberamos a outra man e collemos a outra cola, tamén o ombro. Listo. Imos facer o asento para axudar a bascular a pelvis, levando o fular ben colocado dende un xeonllo ata o outro xeonllo e axudando a esa posición, tensando lixeiramente e cada vez un pouquiño máis. Recolocamos se é necesario no pescozo, fixadevos que non perdo a tensión das bandas, que as teño enganchadas debaixo dos xeonllos. Pasamos por debaixo dos xeonllos e do culete, damos unha volta e anudamos. Aquí estaría. Para rematar, como sempre, últimas comprobacións, altura dun bico, ben pegado o voso tronco e listo.